Preto de 80.000 toneladas de mexillón. Esta é a cifra de descargas do bivalvo en Galicia durante o primeiro semestre de 2017, fronte aos 60.000 do mesmo período no pasado ano. Estes datos, unidos ao crecemento exponencial da facturación nas últimas anualidades, poñen de manifesto o peso específico da miticultura na economía galega. Por esta razón, a Xunta segue a apostar por este sector, coa concesión de axudas que no 2016 ascenderon a 1,5 millón de euros. Neste momento xa resolvemos as axudas de acuicultura. Eu quero destacar que seguimos apostando por o sector bateeiro, por o sector do mexillón. Neste caso, pois, dos 1,7 millóns de euros que se resolveron en proxectos de acuicultura, 1,5 foron para proxectos que teñen que ver ou ben cas bateas ou ben cos barcos de mexillón. A intención da Consellería é seguir en conversas co sector para o deseño de proxectos innovadores que poidan acollerse ás novas convocatorias de axudas nas que traballa a Administración. Creo que aínda temos moita capacidade para millorar e innovar neste sector e nesa línea pois vamos a manter xuntanzas con todos os representantes do sector para que nas próximas convocatorias de axudas pois sigamos vendo que proxectos innovadores se poden aplicar a este sector. Tamén pois xa adiantarei que xa en novembro, decembro deste ano mesmo resolveremos tamén os expedientes de axudas da convocatoria do ano 17 e eu espero que entre todos o sector e a Administración sigamos traballando de tal maneira que Galicia siga sendo un referente na produción do mexillón, siga sendo un referente en acuicultura e sigamos buscando cada día posicionar este produto de calidade que temos en todos os mercados. Na súa intervención, Rosa Quintana destacou o potencial do sector bateeiro como máximo expoñente da acuicultura en Galicia. Por este motivo e de cara a simplificar os procesos administrativos, a Xunta ampliou o prazo de duración das concesións de ocupación das bateas de 30 a 50 anos. A conselleira lembrou ademais que na primeira legislatura a Xunta puxo a cero os contadores das concesións bateeiras para que os seus donos puidesen seguir traballándoas.